O servocontrol de toda a máquina fai que o equipo funcione máis seguro, máis estable e máis intelixente. O tocadiscos só funciona cando hai unha lata. A velocidade pódese axustar por separado. Cando hai unha lata atascada, o tocadiscos pararase automaticamente. Despois de reiniciar un botón, pódese liberar o erro e reiniciar a máquina para executarse. O corpo da lata non xira durante o proceso de selado, o que é máis seguro e especialmente axeitado para produtos fráxiles e líquidos. Aplicable a latas de lata, latas de aluminio, latas de plástico e latas de papel. É o equipo de envasado ideal para alimentos, bebidas medicinales, industria química, etc.